O comercio tradicional de Boiro protagonizou o arranque das festas do verán. As celebracións continúan ata o mércores coa verbena sempre presente. O verán arrancou con forza no Barbanza e Boiro está a ser un dos puntos de referencia coas súas festas do verán. O vendres iniciáronse por todo o alto co comercio tradicional como protagonista. O colectivo foi homenaxeado no pregón presentado por Leti da Taberna, quen recoñeceu a contribución destes negocios ao desenvolvemento do municipio en diversos ámbitos e ao longo de diferentes xeracións. Son persoas do comercio local, do comercio tradicional, taberneiras, panadeiros, ferreteiros, zapateiros e, sobre todo, además de ser os vosos veciños, son persoas que levan mantendo a economía circular, facendo pobo e mantendo as vilas con vida durante moitísimos anos. E como filla neta de taberneira e de xente que ten un negocio na casa, podo decir que xa non é que traballen para vivir, senón que probablemente a súa vida fora o seu traballo. Así que o primeiro aplauso ten que ser para eles. Esta homenaxe quiso poñer en valor o papel que desempeña o pequeno comercio no desenvolvemento do concello como motor de economía, como espazo de confianza, de atención personalizada e de relación social. E foron os propios profesionais os que afondaron na súa historia. Traballar moito día e noite, facer bocadillos, partir empanadas, e frejar a tienda, estar 12 horas e 14 e 20. 55, miña filliña. 55? Ten moi boa rima eso tamén, E termaremos, ten relevo xeracionales, é unha boa idea. Xa, pero esta non lle podo preguntar. Ai, que non fale, a mí non me importa. Con que corta empanadas, verdad? Claro. O que sí, a de vostedes é unha tenda de delicatessen, non? Delicatese, aquí a de Lola a xigente. Pois a traballar moitas horas e todos os días da semana. Eso foi o que fixeche. 35 anos levo na tienda. Como sigas con esta marcha, pásaslle por diante a tua nai. Non ten máis marcha que min, xa o vedes. Non nos libramos nin o día da festa. Non, Nin sendo pregoeira, nin homenaxeada, nin nada. nada, hai que cumplir. Bueno, a min dixéronme que erades un dos bares máis coñecidos de Boiro, probablemente un dos maiores puntos de encontro. Cantas citas se terán dado no teu local? Probablemente máis que no Grindr, no Tinder, no Guapa e nos Facebook. Posiblemente. Posiblemente, E o de ser punto de encontro, jodeu no Facebook tamén ou non? No, seguimos. No pregón participaron representantes de máis negocios como a Taberna de María, a Taberna de Runs, a Casa do Demo ou a Ferretería de Gerardo. E todos falaron da súa experiencia levando un negocio durante décadas, recalcando a importancia do traballo diario de xeracións. Que isto non deberían facernos a nós, teñen que facer a eles, que son os que manteñen as tiendas, os bares, as tabernas, por seguir indo, por estar sempre aí, ano tras ano, abuelas, nais, fillas. Moitas gracias a todos. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, agradeceu o compromiso das xeracións que contribuíron ao crecemento do municipio durante anos. Son moito máis que un programa de actividades. Representan a nosa forma de ser, de compartir e de disfrutar. Nestes días, as rúas énchense de vida, encontrámonos ca familia, cos amigos que están fora e que veñen a compartir estes días con nós. Pero ningún pobo se construye sen persoas e por iso este ano os protagonistas deste comenzo das festas recaen esas persoas que levan décadas facendo pobo e escribindo a nosa historia, o noso comercio tradicional. Cada tenda, cada pequeno negocio, cada escaparate e cada persoa detrás dun mostrador forman parte da memoria colectiva de Boiro. Estes establecementos viron medrar xeracións e ofreceron e seguen a ofrecer moito máis que un produto ou servicio. Son confianza, son proximidade, son humanidade. Mentres que a concelleira de Cultura boirense, María Outeiral, destacou a importancia deste recoñecemento cara a persoas que levan xeracións facendo máis grande Boiro. Esta homenaxe é para os pequenos comercios, as tabernas, os bares, que desde hai máis de 30 anos levantan a persiana cada día ca mesma ilusión e co mesmo compromiso que daquela. Locais que viron medrar xeracións enteiras que foron punto de encontro, de conversa e de celebración e tamén, moitas veces, de consuelo. Lugares onde non só vendían produtos ou se servían cafés, viños ou comidas, tamén se compartían historias, se facían amizades e se construía comunidade. Cada un destes establecementos forma parte da memoria colectiva de Boiro. Son negocios familiares
que souberon resistir aos cambios, ás dificultades e ao paso do tempo. As festas vivíronse con intensidade esta fin de semana. Hoxe foi o Día das Peñas e os festexos continúan ata o mércores. Os satélites Nove Louroa, Panorama e América de Vigo porán o punto final a estas festas do verán, nas que mañá martes estarán a París de Noia e a Marbella.